Ben, pois as cousas como son. Esta é unha cuestión na que nós non presentamos a enmenda durante o trámite da lei do solo. Por lo tanto, en tal caso a nós tamén se nos colou isto porque interpretábamos que tal como estaba redactada daba solución ás explotacións gandeiras. Tal e como está redactada a lei en vigor, o que di é que eso dependerá do planeamento de cada concello e que, polo tanto, a nós nos parecía que estaba suficientemente recollido. É certo que ante a iniciativa do Partido Socialista xa dixemos na comisión que nos apoiábamola porque creemos que sí que dá máis garantías e porque empezamos a verlle os pormenores de que, claro, hai moitos dos concellos que ni siquiera teñen normas subsidiarias, outros que teñen normas, outros que teñen están sin plan e, polo tanto, aí sí que podería haber casos concretos de explotacións estando no núcleo rural que non puderan acometer unha ampliación. Polo tanto, eso hai que darlle solución e por eso apoiaremos esta iniciativa. Nos tamén nos parece que a instrucción da Consellería non é a solución, non é a solución porque non dá seguridade xurídica aos concellos. Polo tanto, o quen teña que aprobar determinadas cuestións vai a ter que interpretar a lei e non unha instrucción, e, polo tanto, non é a solución. A solución é esta, porque creemos que sí que está en xogo, ainda que sexa un número reducido de ampliacións ou de explotacións que poidan estar afectadas, tal e como está o panorama, a nos obriga é garantir que eso sexa así. Ademais, tendo en conta que non vai ser ningún problema de impacto paisaxístico, de impacto nos núcleos, porque, desgraciadamente, o que faltan son explotacións gandeiras e ampliación de explotacións gandeiras. Por tanto, simplemente decir eso e non vou a falar de máis cuestións. Agardemos que se lle dé unha solución que queda, si estamos de acordo, no fundamental, que ten que ser unha solución normativa. Moitas gracias. Gracias, señor Sánchez. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Paz.